Pois comezamos xa 1:34 do mediodía coa entrevista política do día, porque hoxe nos deu tempo de que o remate do pleno poidamos ter xa pois de primeira man información de todo o acontecido, porque nos deu tempo a rematar antes desta hora e que pasase por aquí o noso invitado de hoxe, que é Adolfo Nogueira, voceiro do Espazo Común do Carballiño. Moi bo día, Adolfo. Moi bo día, que tal? Que foi un pleno corto, pero eso non quere decir que non fora intenso, porque xa comezou o pleno forte, porque, bueno, tiñamos unha orde do día con uns temas a tratar, pero é que o primeiro tema que se tratou foi sobre a baixa de Francisco Fumega, porque, contanos un pouco, porque para que aclaralo ben a cidadanía, cal é exactamente a situación na que está Francisco Fumega a día de hoxe, porque nos atopamos con novidades. Novidades importantes. O que pasa que un xa non sabe, eu creo que o grao de sorpresa, de escandalización o que podemos chegar aos veciños do Carballiño, que nos informamos e nos preocupamos por saber cal é a situación do noso concello, xa non ten moito máis para onde ir, non? Pero cada barbaridade que acontece supera a anterior. Vimos de saber nos decretos que nos facilitan 2 días antes do pleno, que dende o día 18 de maio Francisco Fumega, alcalde titular do Carballiño, recibiuse no Concello, por lo tanto tamén tivo que recibir el personalmente unha notificación do INS, do Instituto Nacional de Seguridade Social, na que se lle concede unha incapacidade permanente absoluta como traballador. Isto quere decir que el está incapacitado para facer o seu traballo, polo que estaba cobrando un salario e estaba de baixa no Concello do Carballiño. Calquera veciño o pode aplicar a outra profesión calquera, e sabes que cando che dan unha incapacidade permanente absoluta, ti comezas a cobrar unha prestación e, obviamente, pois deixas de exercer a túa actividade profesional. Non é nada doado que o INS de incapacidades, é dicir, é obvio que o problema que poida ter Fumega, pois seguramente a nivel de saúde, como xa sabemos, non é pequeno, vaya por diante, como decimos sempre, de verdade que está moi por riba o humano de calquera outra consideración, que lle desexamos toda a sorte do mundo nas cuestións da súa saúde, pero claro, o que pasa que todo isto xa empeza a afectar demasiado o Concello. Agora topámonos con que dende fai un mes se recibiu no Concello esa notificación do INS de que esta persoa pasa a unha situación de incapacidade, como digo, permanente absoluta, creo que son dúas palabras que non admiten moita discusión, e a pretensión do goberno PP e PSOE do propio Fumega é seguir como se non pasara nada. Fumega sigue de alcalde titular, PP sigue de alcalde accidental nomeado por Fumega, o cal tiña sentido, entre comillas, cando estaba de baixa, pero non ten sentido agora, porque xa non debería ser alcalde. E aparte pregunto, que tampouco sei, pero para que quede claro, cando se fixo esa rolda de prensa conxunta entre Fumega e Pepe, Fumega decía que, bueno, que non se iba a facer o traspaso como se había acordado no pacto, mentres ele estuvese de baixa, que cando ele estuvese de alta, pois que se faría. Correcto. E con unha incapacidade absoluta, en principio non vai a estar de alta. Nunca, en teoría, se el non renuncia a esta situación, a incapacidade permanente absoluta, xa é para sempre. É dicir, ata que pase seguramente a situación de pensionista, de cobrar a xubilación. Polo tanto, está claro que non era verdade, xa o sabíamos todos, non? Que non ia haber tal alta, nin ia haber tal traspaso. Nesto poderíamos entrar en moitas consideracións, non? O papelón que fan os do PP, eu comentamos hoxe a Pepe ali no pleno, e dice, Pepe, mira, que máis claro que che están tomando pelo, pero a ti váleche porque sacarás algo por outro lado, ou che compensará de outra maneira, pero ianche dar a alcaldía cumplindo o pacto, non se cumple por non sei que circunstancias. Di Fumega que cho vai dar cando colla alta, resulta que agora pasa esa situación que xa non está de baixa, nin vai ser alta nunca, e tampouco xa dá. Se Fumega non deixa a alcaldía cunha incapacidade permanente absoluta, pois é que xa probablemente non teña pensado deixala. En calquera caso, o que afecta a isto, que é o que preocupa aos veciños, máis alá de estes tejemanejes que se traen PP e PSOE, que son indignos, realmente son indignos, a sensación é que están aferrados á poltrona, a prova é que a calquera prezo, a calquera lle vale, pero, como digo, a sensación é que o que afecta aos veciños é grave.
porque dende logo estánse tomando decisións que estamos vendo todos que son moi cuestionables, e incluso legalmente moitas das cousas que está facendo o Concello e asinando Pepe Castro como alcalde en funcións designado por Francisco Fumega se poden caer no futuro sin ir máis lonxe o pleno de hoxe. Que vos preguntastes ás secretarias se se podía facer o pleno, non? O problema é como, vamos a ver, se fora unha cousa tan normal non a escondían durante un mes. Tuvemos xuntas de voceiros neste tempo, tuvemos comisións informativas. Se fora algo tan normal, oye, mira, que saibades que chegou isto do INS, e, bueno, vamos manter a situación actual porque temos este informe que di que é perfectamente viable. Bueno, pois nós teríamos que decir, bueno, pois estaremos de acordo co informe ou non, pero temos algo. Non hai un só documento escrito que acredite nada. O único documento escrito que hai é do 25 de maio, cando lle chega a notificación que con data 18 o señor Francisco José Fumega Piñeiro pasa a situación de incapacidade permanente absoluta, ni máis ni menos. O Concello, lonxe de tomar as medidas que ten que tomar para nomear un novo alcalde, xa que el, entendemos todos, a lógica o di, e sobre todo a ética o di, que debería deixar as súas funcións, o seu traballo, e que deberá pasar a escollerse un novo alcalde, que terían que votar entre eles PP e PSOE a quen iban poñerse, son capaces de poñerse de acordo, que parece que non, polo que sabemos por experiencias anteriores. Pero en calquera caso, como digo, a situación é gravísima, é unha tomadura de pelo absoluta para os veciños, e hoxe non foron capaces de decirnos máis que sí, temos razón. Preguntamos na Diputación, a Diputación son os mesmos que nos dixeron que tranquilos, que co tanatorio pa diante, e agora levamos xa casi medio millón de euros ao lombo por a licencia maldada. O da Diputación, é dicir, eu que quero que poñan por escrito. E no momento que este por escrito, que é como teñen que facer na administración, a secretaría do Concello, os informes externos que se pidan, entón valoraremos, pero de palabra non vale. E agora iso foi o que pedistes, non? Que se aclarase esa... No, claro, o primeiro que pedimos é que vamos a pedir toda a documentación para ver que contestou o INS, en que termos, porque xa digo, nos enterámonos desto onte prácticamente, claro. Porque o tiñan escondidiño, e tiñan o calado, unha cousa deste calado, desta importancia, é dicir, non é un tema menor, non é unha chuminada, é dicir, é un tema moi relevante para o funcionamento do Concello, que debería supor cambios, porque que senón, eu, o que non entendo logo para que está incapacitado Fumega, é dicir, a ti chegache unha notificación que te capacitan para o teu traballo, pero bueno, ves á radio igual. Xame, calquera traballador que incapacitan, lóxicamente, ten que deixar de facer o seu traballo. Por lo tanto, eso debería supor cambios no Concello, é o que dixemos, máis alá deso, porque no fondo monta, e xa sabemos como funcionan PP e PSOE, casi dá igual, porque ningún deles está demostrando a mínima capacidade para xestionar este pobo, pero claro, como afecta o día a día do Concello, como afecta a xestión que se fai, como afecta as cousas que importan aos veciños, e cantas das decisións que se tomen nesta situación que non se entendemos é irregular, poden caerse no futuro, incluso tramitación de subvencións. Incluso, hoxe falábamos moito dunha subvención que se vai pedir á Xunta, firma Pepe, por delegación de Fumega, cando Fumega xa levaba 15 días incapacitado. Claro. É dicir, pode ser un problema serio realmente, claro, é que o problema que nos preocupa nos como espazo común, aparte da tomadura de pelo e a falla de transparencia obvia, é como nos afecte despois, porque aquí estamos fartos de ver como hai que devolver subvencións, como hai que pagar multas, e aquí nadie é culpable de nada, pero claro, xa esta que a ves vir, que parece tan, por non entrar, xa digo, na teima e no sentido que ten que alguén nesa situación persevere en seguir aferrado á alcaldía, non? Que eso sería un debate máis longo que daría para máis cousas, pero o que nos preocupa é, a nivel legal, como pode afectar. Pois así empezaba o pleno, pendiente de que se aclare esta situación. Polo demais, bueno, o resto do pleno se desenvolveu, non se, é dicir, seguiu adiante. Destacamos, por exemplo, empezaba con unha modificación de crédito, non? Sí, é unha modificación de crédito que é tradicional cando se acercan as eleccións. Ahora ten un proceso e, polo tanto, estes cartos non nos terán disponibles seguramente ata o mes de setembro, mes de outubro incluso, dependendo de se hai alegacións ou non. Entón, a idea, lóxicamente, a 5 ou 6 meses das eleccións intentar facer cousas e intentar vender fume aos veciños, tanto PP como PSOE. Curiosamente, hoxe manifestábamos a nosa sorpresa porque, en vez de facer un estudo da cales son as necesidades do Carballiño e coller eses 600.000 euros e destinalos a esas necesidades concretas e as máis urxentes, fixeron un reparto case lineal entre os concelleiros. Rosa leva 40.000, Elvira leva 40.000, Lorena leva 40.000, Michel leva 40.000, Pepe leva 40.000 para unha parte, despois leva outra, algúns levan 30, outros 25, todo cifras redondas, é dicir, non é, oye, mira, teño un presuposto aquí porque é moi urxente mercarlle os EPIs o Grupo Municipal de Emerxencias. Vale, o orzamento é de 12.000 euros, 12.314, pois unha modificación de 12.314, non todo cifras redondiñas e repartidas equitativamente, a todos lle tocou unha pedrea, ou incluso algún levou un premio un pouco máis gordo. Teño comparado moitas veces co sorteo de Nadal, os nenos de San Ildefonso ali cantando a pedrea, a ver a quen lle toca que e tal,
tal, pero curiosamente hai dous concelleiros, e poñolle nome porque foi moi obvio, porque o dixemos ali, que son Silvia Baranda e Alberto Otero, que non levan nada, son os dous únicos que non levan nada. Eu pregúntome se será algún tipo de venganza, algún tipo de vendetta, se será algún tipo de reprimenda, porque, bueno, porque en teoría están dentro dese grupo que non quere regalarlle a alcaldía ao PP a pesares das presións dos que din que son socialistas. Entonces, bueno, pues é moi chamativo, dende logo, non? Pero o que sí está claro é, e o máis importante de todo isto, que no aforro do Concello do Carballiño no remanente chegou a haber, non hai tanto tempo, máis de 5 millóns de euros. Coa modificación de crédito de hoxe, na que collían 600.000 euros que había aí e os poñían nas súas partidas para poder gastar, quedan 10.000 euros. Iso é o que queda a día de hoxe de aforro no Concello do Carballiño. Agardemos que non haxa unha contingencia, unha urxencia ou algo para o que fagan falta fundos, porque non queda nada no mes de xuño. Pero bueno, esa é a famosa xestión de polo ben do Carballiño. Pois modificación de crédito aprobada polos membros do grupo de goberno e logo se debatían as mocións que presentaban os grupos da oposición. Bueno, rapidamente, por exemplo, a que levaba Sofía García, coa que xa falaremos tamén en próximos días, pero é unha moción que en esta ocasión, bueno, unanimidade para pedir, reclamar esas tan necesarias melloras para a nosa sanidade pública no Carballiño. Sí, é periódica tamén unha moción sobre a sanidade, porque a situación da sanidade no Carballiño é crítica, e o que pedía Sofía na súa moción foi pedido moitas outras veces, incluso en algunha ocasión votaron en contra, a cousas Sí, como convocar sí. o Consello Municipal de Saúde, que está aprobado 20 veces dende fai varios anos. Bueno, Sofía tamén falaba desa famosa cita que estamos esperando co conselleiro de Sanidade dende fai, pois, o mellor 2 anos, porque eu creo que xa, ou máis, porque xa antes de estar o PP no goberno xa se agardaba por esa cita para falar da situación do actual centro de saúde. Bueno, curiosamente hoxe o PP cambiou o rexistro, en vez de defender a sanidade, enfadarse moito porque os demais decimos que non está funcionando ben. Non é un problema de profesionais, é un problema de organización, é un problema de recursos. Ese é o problema máis grande que hai. Bueno, pois o PP decidiu que apoiaba a moción de sanidade, o cal está ben, que polo menos en algún momento, para variar, defendan aos veciños, porque nunha moción semellante non hai tanto tempo tuvemos que ver como a mesma consellera decía que ela estaba ali para defender a Xunta, o PP e o conselleiro de Sanidade. Bueno, pues, está ben que vayan entendendo, ainda que sea tarde e mal, que aquí estamos para defender os intereses e os dereitos dos veciños do Carballiño, non a un partido político, nin a un conselleiro, nin a ningún órgano de fora do Carballiño. Que, por certo, que estamos pendentes tamén de se licita por fin o proxecto de redacción do Centro de Saúde, que decía o conselleiro que no primeiro semestre, pois o primeiro semestre xa está a piques de acabar. Bueno, o das promesas é recurrente, non? Aquí enseguida se nos vai facer un aeroporto, un heliporto, unha nave espacial que nos leve a todos a pasar os fins de semana a Saturno, pero a realidade é que a hora da verdade vemos moi pouquiñas cousas. Hoxe tamén tivemos a moción do tema da Uceira, presentousenos tamén, bueno, gracias a que presentamos esa moción, unha proposta de proxecto que leva o goberno municipal e que vai a solicitar a Xunta de Galicia unha axuda de 250.000 euros para facer melloras no campo da Uceira, o cal, evidentemente, se ao final é certo, concedida e se fai, pois estaremos todos moi felices, aínda que, como comentamos ali, tanto por activa por pasiva, por moito que se ofendan os do goberno, é un parche. É un pequeno arranxo que ben, evidentemente benvido, estamos de acordo, pero non convirte o campo da Uceira no que necesita o Concello do Carballiño. O campo da Uceira está absolutamente saturado de rapaces, está sobrepasado, falamos varias veces, van facer un novo, a idea é facer un novo campo de fútbol 7, onde os que coñecen a instalación, que algúns tuvemos que botar ali moitas pachangas, é un campo de terra que está pola parte de atrás do campo da Uceira, que había unha torreta da luz ali pegada, que era un dos problemas. Parece ser que se vai a facer aí por fin un campo de fútbol 7, pero non se van facer vestuarios novos, co cal a saturación dos vestuarios, que xa non é pequena, vai a seguir aí. Eu non entendo como podes planificar facer un novo campo de fútbol e non facer uns vestiarios novos onde xa hai un problema. Pero bueno, agardaremos e veremos, non? Pero claro, se vemos que neste debate tivemos que escoitar como o PP e PSOE se van a gloria de que agora hai unha boa iluminación na Uceira, de que hai agua quente, pois xa te quedas así un pouquiño sorprendido, porque deberíamos aspirar a outra cousa. Eu comentaba co voceiro do PSOE, que é moi atrevido, porque fala do Carballiño como se inventara o ano que chegou ele aquí, que son, lembro mal, debeu ser no 2015 ou un pouco antes. Bueno, é que eu coñecín outro Carballiño, creo que ti tamén, un Carballiño ambicioso, un Carballiño que era referente, un Carballiño que loitaba por infraestructuras potentes, un Carballiño que de repente tiñas unha autovía na porta. Hoxe, con esta maneira de pensar dos políticos de aquí, a autovía pasaríanos a 35 kilómetros. Un Carballiño que se esforzaba en ser, como digo, atractivo, que tiña ambiente de día, ambiente de noite, e que parece que inventaron esta festa
do pulpo. É que parece que inventaron este, sabes? É dicir, pero vamos a ver, pero co Carballiño xa existía. As cousas novas que hai que realmente melloraran con este goberno estes últimos anos, pois non vou dicir que ninguna, pero moi pouquiñas realmente. Entón, como vivín aquel Carballiño do que presumíamos, do que daba gusto ir por aí adiante, decir que eras do Carballiño, e a xente viña das cidades, e viña de todos os sitios ao Carballiño por diferentes motivos, pois a esta xente parecelle que, bueno, que agora está todo moi ben con ter un pouco de agua quente que salga das duchas dunhos vestuarios e ter unha boa luz LED. Bueno, pois non compartimos esa mentalidade, sinceramente. Bueno, pois isto tamén foi un dos temas que se debateu, esas infraestructuras deportivas. Por certo que anunciaban esa petición de unha axuda económica para as melloras da Uceira, pero votaban en contra da moción. Bueno, xa, mira, pasábanseme porque me pareceu tan delirante, sinceramente non pude conter a risa. É dicir, a moción só pedía melloras, un acondicionamento do campo de fútbol da Uceira. Era o que decía a moción. Pasáronse todo o debate vendendo que iban facer ali a de Dios, que iban a ser unhas obras, que iban facer e votaron en contra. O sea, non ten ningún sentido, é un absurdo xa. Eu creo que teñen unha obsesión, e o demostran constantemente, non, con nós, con Espazo Común, con Pachi e tal, teñen unha obsesión, unha fixación, un problema realmente, un problema que lles ten que xenerar moita ansiedade, moito tal, porque toman decisións absolutamente absurdas, porque esta moción era dicir, bueno, pois sí, mira, isto manexaba moito mellor Fumega, que no fondo é o máis listo da clase, por eso pasan os anos, pasan os concelleiros, pasan os partidos e el segue sendo alcalde inda a día de hoxe. Sí, bueno, a favor pero en contra. Bueno, non, mira, vamos a votar a favor porque xa o estamos facendo, xa estaba, pero de votar en contra dunha cousa que tú mesmo dis que estás facendo e que é unha necesidade para o povo, que pasa? Que non hai altura política. É dicir, o goberno do Carballiño carece absolutamente de altura política, carece absolutamente de capacidade para transmitir un mínimo proxecto e un mínimo de seriedade aos veciños. Moven xa tumbos, algún concelleiro que sí, fago aquí, limpo aquela cuneta, fago unha foto, agora desbrozo aquela fonte, fago outra foto, e parece que se fai, pero é que eso... insisto, iso é o mínimo, é que ter que aplaudir a un concelleiro porque limpa unha cuneta dunha aldea para que se poidan chegar os veciños á casa, pois, home, pois igual estamos baixando bastante o listón de exigencia. Pois avanzamos, que nos queda pouquiño tempo. Moción sobre o transfugismo. Aquí tamén, bueno, pois se produciu esa situación tamén extraña de era unha moción, decía Pachi Vázquez na súa defensa, calcada a que se presentou en Lugo. É tan calcada, os acordos eran o 100% os mesmos acordos que se tomaron na Deputación de Lugo cando o Partido Socialista de Lugo presentou unha moción para votar contra, o sea, para loitar contra o transfugismo, unha vez que o PP chegou a un acordo cunha transfuga e se fixo coa alcaldía de Lugo. Ata aí todos de acordo. Curiosamente no Carballiño, gracias aos votos dos concelleiros do PSOE, xa fai moitos meses que ali presidindo o pleno, ali estaba hoxe, ao lado do voceiro do PSOE, un alcalde do PP. Un alcalde do PP que só ten 5 concelleiros no Carballiño de 17, e ali está presidindo o pleno porque lle regalou o PSOE. O alcalde do Carballiño expulsaron do seu partido por tránsfuga, por regalarlle a alcaldía ao PP. Expulsaron do seu partido, tampouco se foi, porque evidentemente se non se vai con ninguna incapacidade non se vai nunca. Pero curiosamente esa é outra da falla de miras políticas, porque ainda podían decir, oye, a moción que presenta o noso partido, que presenta os nosos compañeiros de Lugo, home, claro que estamos de acordo, pensamos o mismo con os nosos compañeiros. Outra cosa que te digas é que eu non me identifico, que non teñen maneira de explicarlo, por eso tuveron que votar en contra, señalarnos a nós, e que nós somos unhos tránsfugas. Miren, Espazo Común non votaron a ninguén de ningún partido, a Pachi Vázquez nunca o votaron de ningún partido, jamás. Estaría el en desacordo, como me pasou a min, co que se estaba facendo no partido no que estaba, e foise, que é o máis digno que se pode facer. O que fan eles que o teu partido che diga, oye, non fagas eso, e insistir e tirar para diante, que é o indigno, é o que é transfugismo, estarlle regalando a alcaldía ao Partido Popular cando o teu partido che di que non. E se digo, curiosamente, en vez de decir, oye, pues vamos votar o mismo que os compañeiros de Lugo, non, vamos votar en contra, pero se é a mesma moción, non o di Espazo Común, di o PSOE, di o PSDG, e votades en contra. O sea, insisto, o nivel de desvarío no que está este goberno, o nivel de desquicia no que está o Concello do Carballiño, eso eu non o vin na vida. Bueno, o difícil que vai ser reconducilo a quen lle toque, sinceramente. Pois xa para rematar, había outra moción que presentaba desde Espazo Común pola vía de urxencia, e creo que, bueno, que ten moito que ver tamén co preocupación veciñal que se está detectando nestes días pola suba nos recibos de auga que lle están chegando a veciños e empresarios.
en este caso non se aprobou a urxencia, non se chegou a debatir. Sí, non sei se a xente sabe como funciona un pouquiño isto, é dicir, todos os partidos temos dereito a presentar un número limitado de mocións para cada pleno, no noso caso son 2. Temos o acordo de presentalas antes das comisións, que foron xa a semana pasada para a súa convocatoria, incluso de anuncialas na Xunta de Voceiros. Nos fará xa prácticamente 2 semanas que temos presentadas estas 2 mocións, a do transfugismo e a do campo da Uceira. Polo tanto, non tiñamos posibilidade de presentar unha terceira, pero si hai un vehículo recoñecido pola lei e no propio regulamento do Carballiño que é a vía da urxencia. A vía da urxencia, nos registramos xa onte esta moción, que tamén se fixo pública en prensa, e hoxe o compañeiro Pachi Vázquez defendeu que era algo urxente. Se isto non é urxente, que baje Dios e lo vea. É dicir, está o Carballiño absolutamente soliviantado, está xente indignadísima cos recibos que lle están chegando, cos subas do 100% e máis da auga, empresas que pasaron de 2.000 a 4.000 euros, que é unha auténtica locura, fogares que están deshabitados e pagan 40 euros de auga, o sea, unha auténticas barbaridades que a xente con razón non sabe o que está pasando, non entende onde ven isto, e hoxe o goberno do Carballiño, que é quen decidiu que isto fose así, nin a empresa, nin a Diputación, nin a oposición, nin as circunstancias, o PP e o PSOE do Carballiño son os que fixaron estas tarifas. E viñera, a empresa que viñera, íbanse a aplicar estas tarifas. Hoxe perderon unha oportunidade de ouro de ser dignos, de ser o que tiñan que ser, que é representantes do povo, e explicar aos veciños as súas razóns para chegar aquí. Despois poderíamos debater, poderíamos comprender, poderíamos debatir e negar ou o que fixera falta. Pero nin siquiera quixeron ter o debate. Sí, non houbo debate. Negáronse, votaron en contra PP e PSOE a que se debatira o problema que afecta a tantos veciños no pleno da Corporación do Carballiño. Creo que eso, con todo o que levamos comentado anteriormente dos posicionamentos, dos votos, do absurdo, da falta de transparencia, a mí parece o máis grave de todo. Porque se sabes que realmente é algo que preocupa aos veciños, debáteo, deféndete, di que o fixaches por isto, que vai haber estas melloras, e dalle unha explicación aos veciños que te van a ver, pero non. Bueno, anunciou yo ali Pachi, e xa tiñamos clarísimo, porque sabíamos que cabía esta posibilidade, inda que a lóxica dixera que non, inda que o bo goberno dixera que non, que iban dar explicacións aos veciños e que iban defender a súa postura, cabía a posibilidade de que se negaran. E, polo tanto, xa anunciamos que vamos a pedir hoxe mesmo un pleno extraordinario, monográfico, para que expliquen o problema da auga, para tentar que hai mecanismos, e xa os propuxemos, calquera que queira mirar nas redes pode topar que xa fai máis dun ano estábamos falando desto, e propoñendo solucións para que o custo desas obras todas que se imputan e de outros gastos que se imputan do novo contrato da auga directamente no recibo dos veciños, que por eso a suba, se podían buscar financiación por outros lados e os veciños pagarían moito menos. E que de feito xa nun pleno anterior propuxestes esas vías para que non se imputasen no recibo eses costes. Correcto, non é que estemos agora falando desto porque, bueno, eles queren facer ver que non somos uns oportunistas, non. Nos levamos dende o principio propoñendo vías, propuxemos alegación xa en primeira instancia, propuxemos melloras nos pregos, puxemos en riba da mesa problemas como do novo parque empresarial que non se contempla, e por suposto xa fai tempo que dixemos que, por exemplo, con Augas de Galicia, que é unha entidade, un órgano que é da Xunta de Galicia, que todos os anos saca subvencións para melloras en depuradoras, para melloras en conduccións de agua, para melloras en saneamento, se podían solicitar vía subvención gran parte destas obras e non cargarllas directamente aos veciños, porque é o que se fixo. Levamos anos oindo falar, un par de anos, non, ahora vai vir ao contrato da auga 7 millóns en obras, isto vais a arreglar todo. Pois os 7 millóns en obras que sepan os veciños que lle saen directamente do peto dende agora xa, e que todos os anos van ir pagando un pouquiño máis para que esas obras que iban no prego, que ten que asumir a empresa, que o Concello llas pague con eses cartos. Bueno, xa as cobra directamente a empresa no recibo. Entonces, como digo, ese é un modelo da xestión de polo ben do Carballiño que golpe tras golpe, tras golpe, tras golpe, vai facendo cada vez máis dano nos fogares, vai facendo que cada vez sexa máis difícil vivir no Carballiño porque non melloramos prácticamente ninguna infraestructura e empeoramos en todo o demais. Bueno, pois así foi esta sesión plenaria que repasamos en este tempo de entrevista co voceiro do Espazo Común, Adolfo Nogueira. E nada, pois a noticia principal coa que nos quedamos é esa, que vamos a ter pleno extraordinario que se vai a solicitar xa, vendo que non se abriu o goberno municipal a debatir esa moción pola vía de urxencia. Pois nada, Adolfo, moitísimas grazas por acompañarnos hoxe. Grazas a vos, e xa veremos quen é o alcalde que convoca ese pleno. O Concello de Carballiño é todo unha aventura, é todo non se sabe o que vai pasar.